montaña, un debe ser a perspectiva, mirar dende arriba, e outro era precisamente esa dificultade de coronar, esa superación, esa necesidade de retarse, de poñerse sempre no límite, xogarse no límite un mesmo, no límite que te permite o físico, o intelectual, o sentimental, estar sempre xogando nos límites. E ao final iso é o que define tamén a vida humana. E a filosofía ao longo dos séculos pois tamén estivo permanentemente intentando explicar como o ser humano tiña que xogar no límite, como tiña que intentar desbordar ese límite e como tiña que desbordar ese límite sin poñer en xogo a súa propia vida. Esa é unha tamén das cuestións fundamentais da filosofía, en que haberá filósofos, un deles moi vinculado tamén á montaña, como é Martin Heidegger, que definirá o ser humano como un ser para a morte. Eu non sei se coñecedes a Heidegger é un filósofo alemán que nace na Selva Negra e que, bueno, ten esa, que hai outra relación entre filosofía e montaña, de que moitos dos filósofos importantes da historia se retiraban a reflexionar a montaña, non? Porque a montaña é un lugar que te permitía esa tranquilidade, que te permitía, pues, como dicía antes, esa visión amplia, esa perspectiva, e é probablemente o lugar ideal para pensar. E iso, moitos dos filósofos importantes da historia, pois, tiveron claro e por eso se marcharon a reflexionar en moitos momentos as montañas, non? Ademais disto, cando o home e a propia relación do home coa montaña, pois é tamén unha relación de dominación,